Bueno, pois eu marchei con 17 anos. Cumplo os anos en diciembre e marchei no mes de xaneiro, 7 de xaneiro. Marchei para Suiza, para Solothurn. Estuve no Banó Buffet de Solothurn 6 meses. Posteriormente pasei ao Terrón en base de Solothurn, ao lado da Catedral. E de aí pasei a Grenche. Necesitaba un contrato. Necesitaba un contrato. Ademais, había unha cousa. Daquelas en Suiza, a partir das 12, non podías circular pola calle sin unha autorización. Se a partir das 12 non comunicabas que ibas dun sitio a outro, collíate a policía, levábate e levábate ao domicilio ou a donde foras. E se tú mentías que non era realidade eso, pois collían e sancionaban. E xa automáticamente xo descontaban do sueldo. Non é como aquí que pasa tal, non. Ali xa viñan nómina descontado. Pois, a ver, que cando marchei, autorizoume o meu pai, tuvo que dar autorización para facer o pasaporte e para marchar, porque era menor. Porque, a ver, cando eu era xoven, a maioría de edad era os 21 anos, non era os 18 como agora. Se tú te tiñas que desplazar por alguna razón dun sitio a outro a partir das 12 da noite, tiñas que comunicálo á policía.